chuvia, con frío, con vento ou con sol, as galegas e galegos imos estar na rúa defendendo a nosa lingua, defendendo a nosa cultura, defendendo quen somos, defendendo que existimos e que imos seguir existindo. E aínda xa falando de chegar, aínda queda xente na Alameda. Xente, máis xente, isto é unha maravilla, que barbaridade, nunca vemos. Hai que tirar tabiques, hai que avisar aquí a Conferencia Episcopal que hai que tirar tabiques. Véndovos a vos, vendo desde aquí, hai unha cousa, a min emocioname fondamente, debe emocionar a Galicia inteira, que temblen os arrecastados, que temblen os que se negan a sí mesmos, que temblen eses que se pensan que poden dispoñer da liberdade e da dignidade dos galegos, que é algo sagrada. O goberno galego non só non está a defender a nosa lingua propia, senón que encabeza o ataque contra o seu uso nos diferentes ámbitos. O goberno, presidido por Alberto Núñez Feijóo, é o primeiro destes 30 anos de democracia que non respecta a obriga estatutaria de promover e potenciar o uso da lingua propia do país e garantir os seus usos oficiais. Ser dun tempo, dunha terra, eis o segredo da poesía máis humana e verdadeira, dixo Celso Emilio, ser dun tempo e dunha terra. Xente toda de Galiza, este é o noso tempo, este é o noso país, pola diversidade, pola vida, pola creatividade, polo futuro, vellas e mozos, mozas e vellos, xentes da Galiza toda, queremos galego! Non cantan xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta. Hai 10 meses, recordémolo, o Comité de Expertos do Consello de Europa dicía que en Galiza non se está a garantir o dereito a vivir en galego e dicía que os poderes públicos teñen que tomar medidas no ensino, na administración, na xustiza, nos servizos públicos, nos medios de comunicación. O presidente da Xunta, en lugar de escoitar, en lugar de asumir as súas responsabilidades como presidente, o que fai é andar polo camiño contrario, o camiño en contra da nosa lingua, nunha actitude chulesca, arrogante, prepotente. Mais aquí estamos nós, e aquí estaremos as veces que faga falta para defender o noso dereito a poder vivir en galego. Un dereito básico que nos une a todas e todos. Temos que recoñecelo, mesmo noxe, na manifestación doxe, igual que na manifestación do 17 de maio, hai moita xente, sabemos, que non utilizades o galego no voso día a día. Queremos tamén a vos lanzarvos unha mensaxe, agradecervos o voso compromiso, que demostra tamén que o galego nos une a todos os galegos e todas as galegas, pero tamén lanzarvos a mensaxe e lembrarvos que a maior defensa, a mellor defensa que se pode facer sempre dun idioma é a súa utilización. no día a día. El bilingüismo, bilingüismo cordial, bilingüismo armónico, como diría a compañeira Pilar García Negro, ao final é un bilingüismo abrasivo, un bilingüismo deterxente, non? Pero alguén que co corazón na man, con honestidade, defenda o bilingüismo, non tería que defender unha igualdade xurídica, unha igualdade de condicións sociais e unha igualdade de coñecemento para o galego? Que tipo de bilingüismo é ese? E finalizo cun poema dunha poeta nova de 21 anos, Alicia Fernández de Escairón, que di o seguinte: agora xa dis doi doi. A min, logo de caer no recreo, botábanme líquidos escuros, sempre mestres de bigote, é por iso que aprendín a berrar pupa. E xa ves, choramos no mesmo idioma. Efectivamente, choramos no mesmo idioma, porque cando temos o corazón nun puño, cando é o momento de reivindicar a liberdade, utilizamos a lingua galega. Esperaban a resignación, esperaban silencio, e non. Polo contrario, este ataque pode ser un motivo fundamental para o reverdecer da nosa lingua. Igual que cando foi o Prestige, moita parte da sociedade galega que non era consciente de que podemos perder as nosas costas, o noso mar, se non o coidamos. Igual cando son as vagas de lumes, hai moita xente tamén que foi consciente de que podemos perder os nosos bosques, a nosa fraga. Tamén agora, con estes feroces, con estes inxustos ataques, hai moita xente que está a tomar consciencia de que se nós non defendemos a nosa lingua, ninguén a vai a defender por nós. Dixémolo o 17 de maio e temos que volver a dicilo. O compañeiro Xío Novoneira, ao que lle van dedicar o Día das Letras xa este ano, o compañeiro Xío Novoneira, que de estar vivo estaría aquí entre nós, sen dúbidas, como sempre estivo en todas as manifestacións en defensa da nosa lingua, dicía: a forza do noso amor non pode ser inútil, estades seguras e seguros, a pesar da arrogancia, a pesar da prepotencia, a forza do noso amor non vai ser inútil. Viva Galiza, viva a lingua galega. A nosa historia facémola nós, día a día facémola nós, a nosa historia facémola nós, aínda que escrevan outros facémola nós, a nosa historia facémola nós. Berrade comigo, xente nova da Coruña, xente nova de Vigo, queremos galego! O Calvario Monte Alto, os Mallos o Berbés, Bouzas os Castros, Monelos Teis, Beade Labañou, eu vou, queremos galego! Como dixo a matraca perversa, a nosa historia facémola nós, aínda que escrevan outros, facémola nós.